Cigasaúde convoca este sábado 28 de xaneiro ás 12 na Praza de Praterías en Compostela unha concentración para defender o modelo de atención primaria que Cigasaúde leva anos defendendo. Un modelo de atención primaria que responde ás necesidades das profesionais e que tamén responde ás necesidades e ás demandas da cidadanía. Un modelo que garanta unha presencia de un máximo de 30 consultas na medicina de familia, que garanta que os ratios entre medicina de familia e enfermería sexan de un a un tanto nos centros de saúde como nos PACs e que garanta tamén que as áreas administrativas nos centros de saúde teñan espacio suficiente, teñan profesionais suficientes e garanta a confidencialidade cando os pacientes acuden a pedir cita ou a facer trámites de tarxeta sanitaria. Porque queremos máis atención primaria e non menos, como propoñen outros, porque defendemos que hai unha atención primaria posible, por eso os animamos a participar na concentración deste sábado 28.